Que tal? Bos días. Gracias por acudir a esta convocatoria que para nós ten importancia de primeiro rango. Por eso comparecemos por primeira vez xuntas e xuntos no que vai de legislatura para facer un anuncio, porque consideramos que a importancia e a trascendencia da ocasión así o merece. O falecemento pasado 4 de agosto de José María Reibrea é a gota que desborda o vaso. Non é o primeiro, pero sí nos gustaría que fose o derradeiro caso de falecemento dunha persoa no sistema sanitario público galego por falta dos recursos suficientes para ser atendido en condicións de dignidade. Sabemos que non foi o primeiro, pero nos gustaría que fose o derradeiro, e para iso é necesario poñer medios para solucionalo. No último pleno, todos os grupos da oposición fixemos intervencións encamiñadas a facer achegas en positivo para deter esta sangría, para deter esta situación absolutamente infame na que por uns recortes e por unha privatización do Servicio Público de Sanidade se están producindo. Foi ou non, foi a negativa, foi a absoluta prepotencia e a soberbia de quen non está disposto a escoitar o que está pasando no seu propio país, que sofre, e que sofre cando algo tan sensible como a sanidade non acada a suficiencia de recursos para poder atender correctamente a súa poboación. Trátase de guardar a memoria, de saber que pasou e para que non volva a suceder no futuro con José María, pero tamén aquelas 8 persoas falecidas no caso de hepatite C, por falta dos medicamentos que se encontraban disponibles das farmacias. Tamén se trata de todas aquelas mortes invisibles, aquelas que non teñen nomes e apelidos, aquelas de toda a xente que tivo que deixar de tomar medicamentos porque non podía pagalos, a de todas aquelas persoas que por non haber un servicio de hemodinámicas 24 horas non puideron chegar a tempo tras sufrir un infarto, de todas aquelas persoas que morreron agardando nunha lista de espera que era interminable, a de todas aquelas, a de todos aqueles que durante o inverno van aos servicios de urxencias que atopan completamente colapsados, e que acaba, unha vez máis, ca súa saúde e que fai que boten máis tempo enfermas e máis tempo enfermos. Nos entendemos que a política sanitaria de Núñez Feijóo está acabando ca saúde da poboación, está acabando ca nosa saúde, e isto nos parece absolutamente inaceptable. A cidadanía de Galicia está farta de ver esta situación e nos pide que de unha vez por todas reaccionemos. Nós, como forzas políticas sensibles ao que pasa na sociedade galega, non estamos dispostos a consentir que isto siga pasando nin un minuto máis. Por iso activamos este mecanismo extraordinario, porque queremos que haxe un control democrático do que verdadeiramente está pasando no sistema sanitario de Galicia, que é unha absoluta vergoña que estamos vendo en fitos como que pasou o pasado mes de agosto, pero que estamos vivindo cada día todos aqueles cidadáns que teñen que acudir ao sistema sanitario galego, e non pode ser. Para nós, cada falecemento non é un número, é un nome, é unha persoa. Son xente que está sufrindo detrás dunhas políticas absolutamente cruéis e desalmadas do Partido Popular. Nos paga a pena todo este aforro en términos de benestar? Nos paga a pena todo este aforro en términos de calidade de vida? Nos vale a pena todo este aforro en términos de vidas humanas? Absolutamente non. E calquera que teña dúbidas sobre estas afirmacións, desde logo non debería estar en política nunha sociedade democrática e que busca o benestar do conxunto da cidadanía. Non debería de estar, porque é unha indignidade política practicar políticas como no ámbito da sanidade que recortan, que mercantilizan un servicio público, que mercantilizan un dereito fundamental, facendo negocio a costa da saúde da xente. Non estamos dispostos a permitilos nin un segundo máis. Hoxe comparecemos aquí a estas forzas políticas da oposición. Estamos unidas no que verdadeiramente importa. Estamos unidos en defensa da vida e da saúde da xente, porque pensamos que a xente se merece un sistema sanitario acorde cos tempos nos que viven. E vemos que non o están tendo cando suceden cousas como as que vimos de denunciar no pleno pasado. E isto ten que acabar. E a xente, a cidadanía de Galicia, ten que saber que estamos unidos e que estamos unidas na defensa dos seus dereitos, que iso é o que nos reclaman, e iso é o que nós, o que en democracia, temos que satisfacer. Esas demandas, os desexos de algo tan fundamental como garantir o dereito á saúde, que seña algo que non quede como privilexio, que non quede restringido a uns poucos e que non quede a merced do negocio dos que se tratan de beneficiar dun servicio ca súa denigración. Por iso, vimos aquí hoxe na búsqueda de solucións. A solución que atopamos foi poñernos de acordo para buscar unha comisión de investigación que procure a verdade. E a verdade solamente se pode obter escoitando a todas as voces. En primeiro lugar, os profesionais e as profesionais
que cada día se deixan o lombo para que o sistema sanitario funcione, porque o sistema sanitario funciona a pesar dos nosos gobernantes, polo sacrificio e entrega dos profesionais que viven en condicións cada vez máis precarizadas, nuns centros de traballo que están sendo paulatinamente reestruturados, mermados de servicios, sin o equipamento adecuado, sin os recursos materiais para poder cumplir ben as súas funcións de traballo, cunha precarización da estrutura de todo o sistema sanitario, ca supresión de áreas sanitarias para negar servicios básicos con carácter equitativo ao conxunto da poboación, e que, en definitiva, precarizan non solamente as condicións laborais, sino as condicións do servicio. Todo para qué? Para forrar uns cartos. Ao final, ese aforro en cartos ten custo en vidas humanas. Eso para nós non é aceptable. Non vale o aforro dun solo euro cando teña como custe o sacrificio de vidas humanas. Por iso estamos aquí, para dar voz a todos aqueles e a todas aquelas que hasta agora a voz dixe negada. Todo tipo de colectivos, non solamente os profesionais, tamén as asociacións de pacientes e usuarios, tamén os sindicatos, tamén os colectivos profesionais, tamén as asociacións de víctimas e de todas aquelas e de todos aqueles colectivos de pensionistas e colectivos máis vulnerables que están sendo os máis prexudicados por estas políticas crueis do Partido Popular. Sabemos que a verdade é incómoda e esa é a razón pola que sistemáticamente o Partido Popular se nega a eses debates que busquen a verdade nesta Cámara, pero nós queremos traer esa verdade incómoda dentro destes muros e non estamos dispostas a seguir soportando ningún minuto máis a soberbia, a prepotencia e a crueldade do Partido Popular a hora de practicar estas políticas. Xa anticipamos que, evidentemente, é necesario e a Comisión terá que chegar a poder andar ese camiño, que é necesario máis recursos para dignificar as condicións de traballo dos nosos e as nosas profesionais e que son necesarios máis recursos para poder atender correctamente todo o conxunto do sistema sanitario. Pero polo camiño necesitamos oír todas as voces que nos digan onde, que nos digan cando, que nos digan como, porque temos dereito a saber a verdade e, sobre todo, teremos dereito a aprender para que isto non se volva a repetir. Este é o esforzo compartido que hoxe facemos as tres forzas políticas da oposición de Galicia que queremos representar nesto a voz unánime do conxunto da sociedade. Porque a cidadanía de Galicia, votase a quen votase, non querería que nun servicio de urxencias non houvese médicos disponibles, non houvese personal sanitario disponible para atender unha persoa que chega enferma. Porque a cidadanía de Galicia, votase a quen votase, non querería que se lle negasen medicinas que están disponibles para enfermos que acaban morrendo de hepatite C. Porque a xente, vote a quen vote, non está disposta a soportar ningún minuto máis, e así non lo transmiten, que morra xente porque non haxa servicios de hemodinámica que atendan a xente as 24 horas no oriente do país. En definitiva, votase a quen votase, a xente o que quere que se respeten os dereitos fundamentais como a vida e a saúde, e hoxe os tres grupos comparecemos aquí para dar conta deste reclamo cidadán. Moitas gracias.